alí. Xuntos e que sintan todos que si van xuntiños, temos máis camiños pa facelos ver. Besos e abrazos. Buenas tardes, noches a todos y a todas los que se han acercado hasta aquí. La verdad es que hoy ha sido muy complicado. Teníamos enfrente un partido del Real Madrid, teníamos a las alpuxarradas, porque en Viveiro cierto es que el carnaval se celebra con fervor, Viveiro y toda la comarca. Es más, nuestros compañeros de Foz vienen del desfile de Foz, y los de Xove también tenían desfile esta tarde. Es decir, estamos compitiendo con algo muy tradicional de nuestra tierra, que es el carnaval, y aún así, y con el tiempo, también es verdad, la meteorología. Pero estamos aquí, hemos llenado este espacio y creo que es importante lo que vamos a hacer. Bueno, después de dar la bienvenida, yo lo único que me queda es daros las gracias. A todos, a todas, a mis compañeros, a los afiliados, a los simpatizantes, a todos los que seguís ahí siempre apoyando al Partido Popular allá cuando les llamamos. Siempre respondéis, y responder a Partido Popular, en definitiva, es responder a Viveiro y responder a Galicia, como es en este caso. ¿Por qué estamos aquí? Creo que ya lo sabemos todos, ¿no? Tenemos un gran líder que volver a llevar a la Xunta de Galicia, se llama Alfonso Rueda, y por supuesto nosotros no vamos a dejar que no vuelva a ser presidente, porque tiene que ser presidente por muchos motivos. Es la única persona, el único líder solvente, es el único que puede sacarnos del pozo en el que estamos metidos, tiene experiencia, tiene mucho futuro personal y profesional y, por supuesto, que políticamente, y es una persona que, aparte de aportar experiencia, pues aporta dedicación y fervor por su tierra y esperanza, que es lo único que nos queda después de ver todo lo que tenemos enfrente. Y bueno, pues, estamos aquí y queremos recordar que tenemos un partido unido. Un partido, yo nunca me había parado a pensar lo que significan las siglas de Partido Popular, aparte de ser de Partido Popular, y la verdad es que, bueno, pues me salieron unas cosillas. Yo creo que es un partido de peso, un partido sólido, fuerte, un partido con cabeza y corazón, que en alguno de los momentos de nuestra historia de partido llegó a ser nuestro lema de campaña. Es un partido de propuestas, es un partido que tiene siempre respuesta para los problemas de los ciudadanos y de las ciudadanas, algo muy importante porque eso sí que se echa de menos en la cantera de enfrente. Es un partido que está preocupado, pero está preocupado no solamente por la gente, está preocupado por el medio ambiente, está preocupado por los mayores, está preocupado por los niños, está preocupado por los jóvenes, por la cultura, por la hacienda, por la economía, por la industria. Es decir, es la única opción que hay a día de hoy para sacar a esta nuestra gran comunidad adelante. Pero lo más importante de todo es que enfrente no tenemos nada, absolutamente nada. Tenemos a Bueno, creo que aquí el presidente, que por supuesto quería dedicarle mis palabras finales en lugar de las del principio, sabemos perfectamente lo que sucede cuando se unen no uno, sino dos, tres, cuatro, cinco, y en su caso, presidente, ya yo he perdido la cuenta cuántos se han unido. Y eso es lo que va a volver a pasar. Enfrente no tenemos nada. Están vacíos, vacíos de contenido. Lo único que tienen es marketing, que por cierto ahí sí que trabajan bien, mentiras y todo para conseguir perpetuarse en el sillón, pero en definitiva no les importamos absolutamente nada. Pero yo creo que este es un partido, hablando de PP, que es lo más importante, que es un partido de progreso. En muchas de las ocasiones yo siempre me enfado, bueno, me enfado bastantes, pero bueno, especialmente cuando no dicen que somos progresistas. El único partido, ¿qué le llaman progresismo? ¿Qué es progresismo? ¿Qué es retroceder en el tiempo? ¿Qué es ser como el bloque nacionalista gallego que quiere obligar a todos los niños de esta comunidad autónoma a hablar única y exclusivamente uno de los idiomas que tenemos oficiales? Nosotros somos bilingües, nosotros somos libres, nosotros queremos tener libertad en nuestra comunidad para educar a nuestros hijos. Y, por supuesto, estamos tan orgullosos de ser gallegos como de ser españoles. En definitiva, que el Partido Popular es un partido de progreso, porque es un partido que avanza, es un partido que camina, es un partido que non para y es un partido que rueda. Y como rueda, yo quiero que entre todos, desde aquí, salga una nueva unión, aunque sí que estamos en comunión, pero para ganar definitivamente la Xunta de Galicia, porque lo necesitamos. Es lo único, la única esperanza que tiene Viveiro, que tiene Galicia, para seguir adelante. Camiñemos xuntos, entón, con sentidiño, e Galicia pois non deixará de ser esa illa de estabilidade a que tantas veces facemos referencia nesta campaña, non? É unha terra próspera, unha terra rica de oportunidades e non pode deixar de ser unha terra máxica. É o único que pode conseguir que Galicia siga sendo o que é, unha gran terra, é Alfonso Rueda. Por eso pido voto para Alfonso Rueda o próximo 18 de febreiro. E quen millor que o presidente nacional que aquí o temos diante, o que quero agradecer profundamente todo o que fixo por este partido, porque en definitiva Alfonso é un herdeiro da túa, que xa non sei, xa non atopo a palabra real para describir a túa capacidade, presidente. O que fixeches por Galicia, queremos agradecercho, pero con votos, que é a mellor forma de agradecer as cousas. E, por suposto, que si nós gañamos, gaña Galicia, gaña Viveiro e tamén gañará España, porque a ti levarémoste, presidente, á presidencia nacional. Non o dubides. Moitas grazas. Moi boa tarde e noite. Eu tamén vou ser breve porque coincido con Mariña que todos os que estades aquí queredes escoitar o noso presidente, quen lle agradezco pois que dedicara varios días desta campaña a traballar na provincia. Hoxe estivo en Sarria e agora pecha pois en Viveiro, donde a Mariña se dá cita para demostrarlle unha vez máis que a súa presencia, pois que en Lugo, na Mariña, un referente para nós, o líder do noso partido, pero é moito máis ca iso. Decía Mariña que fixera moito polo partido, está facendo moito polo partido, pero eu tamén teño que dicir que fixo moito pola Mariña, e que sigue facendo, e que para nós, pois alá donde nos poidas acompañar, estaremos absolutamente orgullosos e seguindo axudando a que conquiras o que necesitamos. Non sei se é un reto teu, pero é unha necesidade para nós que máis pronto que tarde señas o próximo presidente do noso país. Moitas gracias, Alberto. Hoxe vimos a Mariña a pedir un esforzo cando faltan pois poucos días para que o 18 de febreiro os galegos e galegas marquen o ritmo dos vindeiros 4 anos. Nós pedimos que continúe unha persoa que, como decía Mariña, ten experiencia, ten solvencia no seu discurso, pero máis importante, solvencia nos feitos. O presidente Rueda Apuntalou as maiorías absolutas do presidente Feijóo, sempre foron un tándem, e agora, pois dende fai pouco tempo, preside con moito acerto a nosa Xunta de Galicia e leva pois un gran programa con máis de 870 medidas en donde a Mariña ten, dende logo, un papel moi protagonista e leva, pois, eu creo que un bon equipo. O máis importante, unha persoa normal, unha persona cercana, unha persona humilde e unha persona, pois eso, galega como a nós, que ten moi claro que o traballo ten que sustentarse na unidade, que ten que buscar a estabilidade, que é a mellor maneira de dar certezas a inversores, a crear emprego, a apuntalar os servicios públicos, en definitiva, o que con tanto acerto fixo o presidente Feijóo e sigue o presidente Rueda. En Viveiro eu creo que se poden facer moitas reflexións. Teño que primeiro darlle as gracias a Mariña, que me deu a palabra, que todos sabemos que co seu tesón, co seu equipo, co seu empeño, vai a ser a próxima alcaldesa de Viveiro e nos hémoslle de axudar a que o consiga. Unha muller valiente, unha muller valiente que tivo un gran resultado e que pois no último minuto un pacto extraño pois apuntalou a continuidade pois dun partido socialista ao frente deste concello. Moitas son as cousas que se poden decir desde aquí, moitas son as reflexións que eu creo que proceden compartir. Os que viñéstedes por esa zona vístedes que o único tramo do corredor é a variante de Xove, non? E sabedes que ademais foi unha inversión que contratou, executou e inaugurou o presidente Feijóo. E probablemente nos gustaría a todos continuar, pero tamén todos sabedes que dende este concello se descartaron hasta 8 opcións para conseguir construindo as infraestructuras. E agora, que sabedes que visitou Besteiro este concello, evidentemente, prometeron que inmediatamente resolverían o que torpedearon, impediron e bloquearon que hoxe fose unha realidade. E como a iso, puntualizo en infraestructuras porque é unha demanda, pero podía facer unha reflexión de que pasou e que está pasando con Alcoa. Aquí, a escasos metros, o Partido Socialista veu en moitísimas ocasións. En unha delas, incluso, con un borrador de estatuto electrointensivo, que era unha das demandas para que a enerxía eléctrica para unha empresa consumidora de electrointensiva tivera un precio competitivo, non? E lle permitira a continuidade dos postos de traballo. Unha reivindicación que todos explicábamos, os alcaldes e portavoces, e todo o mundo tiña claro que para poder producir aluminio primario de maneira competitiva o precio de enerxía pois era un problema. Pois seguimos sin estatuto electrointensivo. Eu agradezco sempre que teño ocasión o traballo da Xunta de Galicia, primeiro por o noso compañeiro Paco Conde, agora pola conselleira Chus Lorenzana, que sigue peleando, exixindo que Alcoa cumpra o acordo, pero tamén demandando o que evidentemente ten que ser un compromiso que non podemos renunciar, que os postos de traballo de aluminio primario de Alcoa continúen na Mariña. E ese compromiso alto e claro que fixo o presidente Feijóo, que fixo o presidente Rueda, é para nós un baluarte que apuntalamos e que indudablemente enfrente non souperon nin resolver, e do Goberno de España solamente entra Alcoa en debate cando aparecen as eleccións. E a outra opción, que temos enfrente? O Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego, que, bueno, en algúns concellos da Mariña coñecímolo ben, de feito pasaron a estar na oposición, primeiro en Mondoñedo, saludo ao seu alcalde, e despois en Ribadeo, tamén saludo ao seu alcalde, e non se sacou de Barreiros por un puñado de votos, porque realmente o mellor que nos pode pasar para saber o que fai o BNG é vigilar o que fixeron, non o que din que van facer, senón o que realmente fan cando teñen responsabilidade de goberno. Isa é a realidade. Nun e noutro concello deixaron un legado tan bon que o Partido Popular foi quen de conseguir maioría absoluta con esforzo e con traballo. E así é como temos que conseguir esa victoria para o día 18 de febreiro. Eu sei que hai algún, con nomeadamente en Viveiro, sei que se utiliza pois temas moi importantes e moi sensibles que a todos nos importan. A sanidade. A sanidade, a consellería con máis orzamento, máis de 5.100 millóns de euros, a consellería que adoptou medidas. moi importantes para poder ter profesionais, por exemplo, esa lei para cubrir as plazas de difícil cobertura, que, por certo, cando hai un problema, demandan solucións ca pancarta. Pero cando se pon a solución no Parlamento, como foi esta lei, hai que dicilo que votaron en contra. E a posibilidade de cubrir estas plazas con esta carencia de profesionais tan importante que ten neste momento, non só Galicia, de feito, comunidades autónomas moi preto de nós, gobernadas por outra forza política, como é Asturias, ten día a día as mesmas problemáticas. Ou algún presidente de algunha comunidade autónoma que decía, sendo do Partido Socialista alto e claro, que nin con todo o diñeiro do mundo era capaz de resolver ou solucionar algúns dos problemas con que nos atopamos en materia sanitaria. Eu sei que además en Viveiro é un tema que importa, en Mariña, dunha maneira reivindicativa, sempre traslada a importancia de cubrir as prazas no centro de saúde, a praza de pediatría, e así nos trasladou a Consellería de Sanidade. Hai un proceso en marcha e agardo que esteña adxudicado moi en breve, porque o obxectivo da Xunta do Partido Popular, o obxectivo do Partido Popular é apuntalar e reforzar os servicios públicos, como fixo en reformas educativas aquí en Viveiro, como puxo en marcha as medidas como as que estou comentando. E non podemos creelos, porque en sanidade certamente lévannos mentido moito. Acaso non vos acordades as veces que nos decían que se iba a pechar o Hospital da Costa e que todo o mundo iba a depender de Lugo cando fai escasos días se inauguraba unha reivindicación moi importante como era a resonancia física que xa está en funcionamento no hospital? Este tipo de encontros, ademais de pedirvos o apoio, ten que servir tamén para que teñades argumentos e para que recordades que tanto na sanidade como nas infraestructuras como no emprego van cheos de mentirnos. Non vos acordades de Vestas, o Bloque Nacionalista Galego, que pola mañá estaba cos traballadores manifestándose ca pancarta e pola tarde cos que estaban en contra da enerxía eólica manifestándose tamén ca pancarta. Esa é o que temos enfrente. Eso é o que temos enfrente. Entón, son moi poucos días, pero aquí estamos un grupo moi importante de amigos e amigas, simpatizantes do Partido Popular, de afiliados, aos que vos pido un último esforzo. Probablemente os que esteñades aquí, pois xa o tedes claro. Pero sí que no voso entorno podedes arañar indecisos, socialistas que neste momento non lle está gustando o que está a pasar en España. Bueno, tanto o presidente nacional como Jaime, o noso deputado, sábeno ben. Estamos nun momento en donde incluso nestas eleccións ao mellor hasta procede un debate máis ideolóxico, un debate máis teórico. Levamos 45 anos nun escenario de consenso, de blindar os dereitos. A Constitución deunos o marco nos que nos fixo desenvolvernos como país, en donde, bueno, pois, alcanzamos as maiores cotas de liberdade, de prosperidade e de desenvolvemento económico. Agora, por amarrarse dous ou tres nun sillón, mandan desde un lugar moi distinto ao noso país persoas antisistema que cometeron delitos, que fixeron absolutamente todo o que estaba prohibido na Constitución e agora parece que todos os esforzos están orientados a que esas persoas sexan as que decidan no noso país. E creo que eso tamén se ten que traer ao debate nun momento en donde nos xugamos tanto. Seguramente o 18 toda España vai a mirar o que pasa en Galicia. E se falamos alto e claro, como solemos falar na provincia de Lugo, aínda cando non nos deixen gobernar, o resultado en Vitoria é indiscutible. Pois eu pídovos iso, que falemos alto e claro, que demostremos que Lugo e que Galicia é un territorio de xente intelixente, que ten as cousas moi claras e que con esa victoria non só se apoiará o presidente Rueda, que o merece, senón que teremos a estabilidade e teremos a folla de ruta marcada hai moitos anos polo presidente Feijóo nunha comunidade autónoma que presume de avanzar en dereitos, que presume de prosperar e que non quere conflicto, barullo e confrontación. Pido que Viveiro, que a Mariña fale alto e claro e diga que o 18 quen ten que seguir gobernando cunha maioría suficiente seña Alfonso Rueda. Será unha alegría para o presidente Feijóo e será unha alegría para os galegos e galegas. Gracias, presidente. Tes a palabra. No, sentarvos, por favor. Queridos amigos, moitísimas gracias. Gracias, de verdad. Moitas gracias. Muchas gracias. Boas noites a todos. Vexo que hai temporal, escóitase desde aquí. Acaba de gañar o Madrid, non sei se iso é bo ou malo, pero división de opinión. Tamén haberá xente do Celta e do Depor, o Depor ganou fora. Manda, cuidado, eso non é moi normal, pero o certo é verdade é que hoxe parece que estamos pois nun lugar fermoso como é Viveiro, con Mariña, que ten o nome de toda a comarca, e estamos ademais con alcaldes, amigos, con personas que gañan as eleccións. A que acaba de falar Elena gañou as eleccións en Lugo, claramente, pero xa se sabe. E por eso é unha boa reflexión, é un bo exemplo do que pode ocurrir nas eleccións autonómicas. É que che faltan cento e pico votos e resulta que tes que decir que perdiche, tes que aceptar que os que perden empezan a gobernar e os que gañan, pois aínda encima hai que pedir disculpas por gañar. Por tanto, digo que estamos en poucos sitios tan fermosos como Viveiro, e estou aquí moi contento. Onte, como decía Elena, estiven na cidade milenaria de Lugo, hoxe estiven nun mitin de Sarria con máis de 300 personas, e mañá creo que me toca Outeiro de Rei, por tanto, estuven en Monforte, non sei en outros sitios que me levou, non me acordo moi ben, pero eu alégrome moito de que Elena este empeñada en que Lugo sexa a provincia con mellor resultado electoral nas eleccións autonómicas do 18 de febreiro. E alégrome porque se é así me sentiría coautor ou coprotagonista deste enorme éxito electoral. E xa sabedes que no Partido Popular, decía Mariña, é un partido unido, nos levamos ben, o único pique que se acepta é entre Lugo e Ourense a ver quen saca mellor resultado nas eleccións autonómicas. Eu son de Ourense, por unhos metros, pero fun á escola na provincia de Lugo. A iglesia a tiñamos en Lugo, dormíamos en Ourense, as panaderías había un en cada sitio. Por tanto, non sei moi ben donde son, pero sí que son ou de Lugo ou de Ourense ou de Lugo, co cual sei que eu vou a sacar os mellores resultados de Galicia. Pero me gustaría que fora Lugo, e o digo de verdad, porque Lugo nos deu o mellor resultado nas eleccións xerais de toda España. Por tanto, esta provincia, a provincia de Elena Candia, a provincia dos meus compañeros alcaldes, coa alcaldesa de Cervo, nos deron o mellor resultado nas eleccións xerais e me gustaría que volvera a ser así. Insisto que estou feliz de disfrutar esta campaña porque a campaña en Galicia é unha campaña distinta, é unha campaña concello a concello, lugar a lugar, 30.000 núcleos de población. Temos a metade do total de núcleos de población de toda España. É unha campaña de veciño a veciño, de paseo a paseo. É unha maravilla, dende logo, poder vir por aquí e comprobar a saúde do Partido Popular de Galicia. Este é un partido mobilizado, é un partido ilusionado, é un partido que naceu en Galicia, que se extendeu ao resto de España e que hoxe é a primeira forza política en España. Porque gobernamos para o 70% da población española nas comunidades autónomas onde gañamos, porque gobernamos para máis do 50% dos cidadáns nos concellos, nas cidades onde gobernamos e onde gañamos, porque somos a primeira forza política no Congreso dos Deputados e no Senado. Por tanto, queridos amigos, gracias por todo o conseguido, pero hoxe non estamos aquí para facer balance do conseguido, senón que estamos aquí no vestuario para concretar os proxectos de futuro dos mozos e das mozas, do futuro das familias, do futuro da xente maior e, por suposto, do futuro do país. Estos primeros días de campaña, pois hemos de dejar claro lo que nos jugamos el 18 de febrero. Amigos, nos jugamos una enorme decisión. Es una decisión que va a afectar a nuestras vidas, a nuestro patrimonio, a nuestras organizaciones públicas, a las empresas, a los autónomos, a nuestros puestos de trabajo. Es una decisión trascendental porque Galicia elige, y elige para los próximos años, no para los próximos 4, que eso es una evidencia, sino para la próxima década. Porque si cambiamos el rumbo, si nos equivocamos de camino, si en un cruce como el 18 de diciembre, en vez de ir hacia el camino correcto, vamos hacia el camino contrario, nos estaremos alejando del crecimiento, de la estabilidad, de la convivencia, estaremos yendo hacia ninguna parte y después habrá que desandar el camino, Volver a la senda correcta y ganar el tiempo perdido de los años venideros. Por tanto, nos jugamos entre seguir una comunidad autónoma sólida, que no tiene que envidiar a nadie, una comunidad que paga sus facturas, una comunidad que es la que menos deuda ha incrementado desde los últimos 20 años, una comunidad en la que se invierte, una comunidad en la que se crece, en definitiva, una comunidad con estabilidad y buen gobierno. Opción 1, opción 2, ese camiño a ningunha parte. E como, cando non sabes a donde vas, dache igual. Porque que máis dá si estou perdido? Por conseguinte, a elección é así de simple e así de cruda. E por iso debemos de reflexionar antes de tomar a decisión definitiva. El Partido Socialista ha decidido ya tirar la muleta, ya no va a seguir toreando y se va a integrar en la cuadrilla del Bloque Nacionalista Gallego. Ya no hay torero y vamos a ver si formamos parte del conjunto de banderilleros detrás del diestro del Bloque Nacionalista Gallego. ¿Y cuál es, pues, el modelo de Galicia? Lo sabemos bien, porque a pesar de todas las dificultades, si uno empieza a ver cómo se vive en el resto de España, si uno empieza a ver cómo se gobierna en el resto del país, podemos confirmar y confirmamos que Galicia lleva con estabilidad desde el año 2009, ininterrumpidamente durante 15 años consecutivos. No hay ninguna comunidad autónoma en España que haya mantenido la estabilidad como la ha mantenido Galicia durante 3 lustros, 15 años. Sabemos bien, pues, que la estabilidad es sinónimo de moderación, porque no se puede vivir crispadamente durante 15 años. Se puede vivir sosegadamente, tranquilamente, porque somos un país moderado. Y moderado es acertar, moderado es reflexionar y moderado es escuchar, porque no siempre tienes la razón, porque seguro que hay alguien que tiene una mejor idea que tú. Y cuando no tienes ningún compromiso más que el de acertar, adoptas la decisión adecuada, porque ese es tu compromiso, acertar. Eso se llama sentidiño, y el sentidiño es ese sentido especial que tienen los gallegos, en el que no nos dejamos que por el ruido nos despisten y no tomamos decisiones simplemente porque un fin de semana se me ocurre una gran idea, aunque el lunes me dé cuenta que es una idea pésima para los próximos días. Es el modelo de la gestión, y ¿sabéis por qué? Porque gestionamos vuestro dinero. Hay políticos que creen que el dinero es suyo. No se dan cuenta que el dinero del salario de un político es aquel que pagan los trabajadores. El político cree que el dinero público es suyo cuando el dinero público no existe. El dinero público es lo que ustedes pagan y le descuentan en la nómina. El dinero público son las cuotas que pagan a la seguridad social de su nómina. El dinero público es el 21% de IVA que pagan ustedes, el IVA, cada vez que compran un producto. El dinero público, pues, es el esfuerzo de los trabajadores de su trabajo y de su salario, que una parte del mismo se retira para financiar los servicios públicos y también el sueldo de los políticos. Pues bien, gestionar el dinero de los demás con el mismo rigor que uno gestiona el propio es un principio básico de un político honesto. El dinero es un bien escaso, susceptible de usos alternativos. Se puede gestionar bien, mal, regular o pésimamente. Hoy vino el señor Sánchez a hablar de que la Xunta de Galicia con Feijóo había incrementado mucho la deuda pública. Efectivamente, tuvimos que incrementar la deuda pública. Pero lo que no dijo es que Galicia es la comunidad autónoma que menos ha incrementado la deuda pública durante los últimos 15 años, y lo que omite es que España es la nación que más ha incrementado la deuda pública desde que llegó Pedro Sánchez al gobierno. Eso no lo dice. No dice que los españoles nos ha endeudado en 400.000 millones de euros, que si dividimos los 400.000 millones por el número de días del señor Sánchez de presidente desde el año 2018, nos sale una división de 211 millones de euros de deuda cada día. Cada día de los 5 años. Menuda factura nos deja el señor Sánchez a los españoles para pagar su mandato. Mañana, 211 millones más de euros endeudada la población. Y dentro de un mes, 211 millones por 30 días. Por tanto, amigos, la estabilidad, el modelo de Galicia, también es un modelo ético, donde aquí gobernamos y ganamos, si no nos vamos a la oposición. Me gustaría que asumir este compromiso también, escuchar al PSOE, al BNG, a Sumar, a Podemos, que diga: "Oye, no, si gana el PP, que gobierne el PP. Siempre y cuando el PP nos deje gobernar a nosotros y ganamos". No, eso no lo vais a escuchar nunca. Porque el objetivo de ellos no es ganar, el objetivo de ellos es que al PP le falte uno para la mayoría absoluta. El modelo de Galicia es un modelo que busca construir entre todos el país. Si somos capaces de trabajar en nuestro centro de trabajo con gente que vota al nacionalismo, al socialismo, si somos capaces de tener amigos que votan a distintos partidos políticos, si somos capaces de tener familiares que votan a distintas fuerzas políticas, ¿por qué no vamos a aceptar que el presidente de la Xunta es aquel que gobierna para todos y no solamente para una parte pequeña que vota a su partido? Este es el modelo gallego, este es un modelo que funciona. Y yo vengo a pedir que no se estropee el modelo, que no se averíe el modelo, que no se averíe el modelo por el nacionalismo y por el sanchismo, que es la alternativa a la Galicia que funciona. Amigos, España es uno de los países que está a la cola en los últimos 5 años de todos los indicadores económicos. Si cogemos el crecimiento económico, pues vemos que desde el año 2019 Galicia está a la cola de los 27 países de la Unión Europea. Si cogemos el paro, no es que estemos a la cola, vamos de primeros. Vamos de primeros porque tenemos el doble de paro de la media de la Unión Europea. En España cerca del 12 y la media europea por debajo del 6. Pero si cogemos el paro general, pero si vamos al paro femenino, el doble. Y si vamos al paro juvenil, el doble. Por tanto, tenemos los peores datos de Europa de paro. Y andan presumiendo por ahí, diciendo que no, que ahora tenemos mucho empleo. El empleo, como me dijeron los camareros ahora en Sarria, que si hicimos una foto al acabar, me dijeron: "Somos todos fijos discontinuos". Es decir, trabajamos un fin de semana cada dos y ya somos fijos discontinuos. Pues eso es la forma que tienen estos señores de decir: no, no, el fijo discontinuo que trabaja los fines de semana no está en el paro. Este señor tiene mucho trabajo. Y cuando vamos a ver el número de horas que se trabaja, hay menos horas trabajadas en el año 2023 de las que trabajábamos en el año 2019. Y si los fijos discontinuos, que no nos quieren decir cuántos son, nos los dijeran, pero al menos entre medio millón y 600.000 empleos son fijos discontinuos, entonces tendríamos más paro del que teníamos en el año 2019. Y así son las cosas que ellos no cuentan y que nosotros tenemos la obligación de contar. Y cuando vamos a ver los afiliados a la Seguridad Social, pues es verdad, ha subido más de 1,5 millones de afiliados a la Seguridad Social, pero ¿qué tipo de empleados tenemos afiliados? Pues de esos, medio millón, 500.000 son funcionarios nuevos, que financian y pagan las nóminas el resto de los trabajadores. Por consiguiente, el crecimiento económico de Galicia es un crecimiento sano, que se basa en controlar la deuda, en controlar el déficit, que se basa en el crecimiento del Producto Interior Bruto, que se basa en unas exportaciones sólidas y que se basa en un país que es capaz de llegar a fin de mes con sus recursos. Amigos, el modelo de Galicia es aprobar el presupuesto cada año. Yo ya comprendo que aquí en España esto de aprobar el presupuesto no tiene mayor trascendencia. Estamos en el mes de febrero. No hay ni trazas de presupuesto. Recuerdo que en el año 96 Felipe González convocó las elecciones porque no aprobó el presupuesto. Si Sánchez tuviese que convocar elecciones cada año que no apruebe el presupuesto, había elecciones prácticamente todos los años. El modelo de Galicia es el modelo que baja impuestos. ¿Sabéis cuántos impuestos pagamos más en el año 23 que en el año 19? 62.000 millones más. Nos han subido todos los impuestos. Nos han subido el impuesto a la renta. Han subido los precios, con el IPC, el 30% de los alimentos. Y como el impuesto del IVA. sigue siendo el que es, automáticamente pagamos más por comprar lo mismo en todos los casos. Ahora dicen que han bajado el IVA de los alimentos, ya era hora. Si los huevos suben un 60 y el aceite sube un 90%, hombre, el 21% de un 90% más de precio ya sería lo máximo. Por tanto, lo vamos a bajar, pero la recaudación la vamos a subir porque el precio ha subido. Y además, cuando adoptan la decisión de bajar los alimentos, consideran que la carne, el pescado y la conserva no son alimentos. A esos no le bajamos el IVA. Por tanto, amigos, cuando la Xunta de Galicia ha bajado a más de 1.200 millones de euros los impuestos, lo que le está diciendo a los gallegos que en la tarifa del impuesto de la renta autonómico se paga menos que antes. Lo que le está diciendo a los gallegos que las sucesiones, el 99,9% de la gente le puede dejar a sus hijos el esfuerzo de su ahorro y se lo deja gratis sin pagar impuestos a la Xunta. Una de las propuestas de Sumar, del Bloque y de todos estos es volver a poner el impuesto de sucesiones. Lo dice su programa electoral. Queridos amigos, y concluyo para intentar concretar por qué Galicia funciona. Si controlamos el dinero que gastamos, si tenemos menos deuda que los demás, si los ingresos y los gastos se equilibran, ¿qué pasa con los servicios públicos? Que funcionan mejor. Tenemos, no lo digo yo, lo dice el barómetro sanitario del Ministerio de Sanidad, los mejores datos de lista de espera, las dos comunidades con mejores datos de lista de espera de España. Y ahora acaban de salir el informe PISA. Mariña lo conoce bien. El informe PISA es el que mide la calidad educativa en los países de la OCDE. Y Galicia, Madrid y Castilla y León son las tres comunidades autónomas con los mejores datos de calidad en la educación de España. Y cuando observamos cómo se prestan aquí servicios públicos a los mayores, o a los jóvenes, o a los bebés, podemos decir que Galicia es la única comunidad autónoma que las guarderías son gratis desde hace 3 años. Y ahora, el próximo año, las matrículas de universidad también serán gratis para que cualquier chaval o cualquier niña que viva o nazca en cualquier aldea de la Mariña pueda finalizar sus estudios universitarios con independencia del patrimonio de sus padres, sin necesidad de poner un euro desde la educación infantil hasta la educación universitaria. Amigos, para eso vale la política. Lo demás son discursos. Lo demás es enredar, lo demás es tensionar, lo demás es no hablar de lo importante. Galicia, pues, no se juega un gobierno que sepa de gestión, que acredite moderación y estabilidad, que tenga rigor y lealtad institucional. Y este es el camino del 18 de febrero. Y ahora hay el otro camino. El otro camino es un gobierno conformado por todos aquellos, que mira que son muchos, de todos los partidos que no sabemos cuántos son, que su objetivo es La gestión no les interesa, no han gestionado, por tanto, no les interesa. Pero les gusta dividir a la sociedad. Les gusta dicir que o que non vote o Bloque non é un bo galego. Pois home, si os que non voten o Bloque non son bos galegos, a maioría dos galegos non somos bos galegos. Decía que lo que se juega Galicia es funcionar o averiarse con el nacionalismo. Hoy, quien quiera creer que la subida del Bloque es porque se ha moderado, se equivoca. La subida del Bloque es porque el PSOE está cayendo al abismo y todos los votos que pierde el PSOE se van al Bloque. Por tanto, eso de que el Bloque sea moderado, eso será una broma, ¿no? Será un chiste del Bloque. ¿O es que el Bloque ya no es el Bloque? Si por no aceptar no aceptan nin como nos chamamos, que están todo o día dicindo que nós chamámonos Galiza, e nós chamámonos Galicia dende fai séculos. Un partido que non está nin siquera de acordo como se chama o pobo que intenta gobernar, como vai gobernar para todos? Un partido que non está de acordo coa bandeira de Galicia, senón que colle a bandeira de Galicia e converte nunha estelada, sacando o escudo de Galicia e sustituindo por unha estrela do BNG, é facer patrimonializar Galicia. en favor de un partido político que é xustamente o contrario do que ten que facer unha formación política, que é poñerse a disposición de todos e non coller o que é de todos en beneficio propio. Por eso, queridos amigos, a subida do BNG se produce porque o PSOE está disposto, como decía, pois a ser un membro da cuadrilla do BNG e o PSOE se encuentra cómodo na muleta nacionalista. O PSOE non ten líderes en Galicia. O PSOE non ten proxecto de país. O PSOE ten un pésimo balance no goberno central que intenta non falar del. O PSdeG solamente está buscando a ver si é posible que o PP perda a maioría e nós nos colamos no goberno detrás do bloque e decimos que gañamos. Mirade, o PSOE ha abandonado a su candidato en Galicia y apuesta por el bloque nacionalista gallego. Ese es el objetivo. Sánchez prefiere el peor resultado político para el Partido Socialista de Galicia con tal de que el Partido Popular no gane las elecciones. Prefiere ser segundón del bloque que tener un buen resultado antes de que el PP consiga la mayoría absoluta. Y esto el PSOE también traiciona a sus votantes, porque la mayoría de los votantes del Partido Socialista no está de acuerdo con someterse al nacionalismo. La mayoría de los votantes del Partido Socialista estaban de acuerdo en cumplir la Constitución en todo el territorio de España. Y, por supuesto, los votantes del Partido Socialista no estaban dispuestos a someterse a un partido cerrado que no le importa lo que pase en el resto de España y que solamente le ríe las gracias al independentismo vasco y al independentismo catalán. Yo no quiero una presidenta del gobierno de Galicia que crea que el modelo a seguir es el de Bildu, el de Esquerra Republicana, el de Junts per Catalunya y el del PNV. No lo quiero para mi país, no lo quiero para mi tierra. Y ahora, parecería razonable preguntarnos quién estaría al frente del multipartito. Pois o BNG de sempre. Que volvo dicir, ahora van de moderados por aí. É que se non conocéramos a Pontón, igual o podíamos pensar, pero es que os que estivemos no Parlamento galego durante algún tempo, cando chegamos e tomamos posesión de diputados xa estaba Pontón. E ahora resulta que xa nin siquera somos diputados e sigue a Pontón. Cada vez que me presentaba a presidente da Xunta estaba a Pontón. E ahora que non me presento tamén está a Pontón. É unha cousa absolutamente novedosa. É o máis novo da política galega. Mirade, vos poden ler o programa do Bloque, porque claro, ahora resulta que o Bloque, pois, será que o Bloque ahora está de acordo coa Constitución española? Será que o Bloque ahora está de acordo co Estatuto de Autonomía? Será que o Bloque ahora está de acordo coa OTAN? Está de acordo coa Unión Europea? Verdad que non? Estes están en contra de todo, da Constitución, do Estatuto da Unión Europea, da OTAN. É un elemento de confrontación da sociedade permanentemente. Cada vez que se quere facer un investimento estratégico en Galicia, no. Ahora resulta que como lle gusta esto do que fan os independentistas, queren o mismo modelo de financiamento do independentismo de Euskadi. Aínda que perdamos 1.000 millóns de euros, dá igual. Con tal de copiar o que fan os vascos, pois vamos a copialo aínda que perdamos 1.000 millóns de euros. Pero desde cando se pode engañar a un galego? O galego solo copia o que lle interesa. O que non lle interesa non o copia. Amigos, o BNG ahora quere o referéndum de autodeterminación. Igual non queren ser españois e queren ser portugueses, é unha solución. Pero me dá a sensación que os portugueses non queren os do bloque, eh? Porque en Portugal os partidos independentistas están prohibidos. Non se poden presentar ás eleccións. Por tanto, se os do bloque chegan a Portugal e non lle deixan presentar as eleccións, volven pa España inmediatamente, porque aquí polo menos si lle deixamos presentarse as eleccións. O que non deixamos é facer referéndums ilegais que non caben na Constitución. Pois ben, o BNG sigue vendendo moderación, pero fai un mes foron, está aí, foron a manifestación en favor dos presos de ETA no País Vasco. E dentro dun mes os veremos nas listas de Bildu e de Esquerra nas eleccións europeas. E mentras tanto, é a campaña galega, pero desto non se pode falar. Non vai a ser. Que di, xa están os do PP criticando o Bloque. Eu non estou criticando a nadie. Eu estou explicando o programa do Bloque. Aínda encima deberían de felicitarme por dedicar minutos a explicar o programa do Bloque na xente do PP, para que saibamos realmente que o Bloque nunca deixou de ser o Bloque e o PP nunca deixou de ser Galicia, que eso é o que nos importa e o que non nos interesa. E o multipartito cantos partidos son? E o Bloque cantos partidos son? Non o sei. Eu sei que manda no Bloque, que é a UPG. Unión do Pobo Galego. Collemos os estatutos da UPG e vimos a UPG é un partido marxista-leninista. Dicen os estatutos. Supoño que tampouco lles molestará que leamos os seus estatutos. Por tanto, si algún europeo quere saber, quere coñecer a un partido marxista-leninista e unha candidata que está de acordo con esa ideoloxía política, pois en Europa non hai moitos marxistas-leninistas agora. Que veñan a Galicia que lle presentamos algúns. Pois dentro do Bloque hai distintos partidos e dentro de Sumar, no Parlamento español hai 15 partidos dentro de Sumar. E ahora resulta que os de Sumar se enfadaron cos de Podemos. E os de Podemos, que foron os que empezaron con esto de Sumar, ahora os botan de Sumar. E realmente se siguen chamando Sumar cando o que deberían de chamarse é Restar. Porque xa os do Podemos xa non poden estar en Sumar. Por tanto, queridos amigos, xa temos 15 partidos que conforman Sumar, os de Podemos, que non sabemos cantos quedan, o Bloque coa UPG e todos os que están por aí, e o Partido Socialista, que deixou de ser Partido Socialista para ser un partido sanchista. Amigos, eu pido voto para todos os que nos votaron no ano 2020 e nos deron unha maioría do 48% e 42 escanos. Lugo, a provincia con máis escanos e máis porcentaxe de voto, con 9 escanos e o 53% de voto. Eu pido tamén o voto para aqueles que me votaron tamén no 23 de xullo, porque o 23 de xullo nas eleccións xerais, Galicia foi a comunidade autónoma pluriprovincial con máis porcentaxe de voto de España. E a todos os que nos votaron no ano 20 e nos votaron agora en xullo do ano 23, lle pido voto. E lle pido voto porque ahora sí que coñecemos realmente cal pode ser a alternativa. Despois de tanto tempo dicindo o Partido Socialista que la amnistía no cabe en la Constitución, que la amnistía no cabe en la Constitución, no es posible, no la haremos, no la facilitaremos ni en ningún caso pactaremos la amnistía. Esto lo decían el 23 de julio. El 25 es el apóstol Santiago. Xa cambiaron de opinión antes do apóstolo. O 24 xa empezaron a dicir, bueno, la amnistía es la reconciliación. Sí, no. La amnistía es que te hagan a ti presidente, muchacho. No es la reconciliación. La amnistía es el precio que tú pagas para que te hagan presidente del gobierno después de perder las elecciones. Esa es la amnistía. Y lo demás son cuentos. Yo pido el voto para que Galicia tenga el mejor gobierno posible y no un multipartito imposible. Yo pido el voto para tener el mejor presidente de la Xunta y no una presidenta cuyos socios sean Otegi y Junqueras. Yo pido el voto para que desde el 18 de febrero, en el primer minuto del lunes siguiente, 19, en la Xunta siga funcionando por tener un presidente que la conoce y un gobierno que la ha trabajado durante los últimos 15 años, y no empecemos ahora entre los diputados del Bloque, los diputados de Sumar, los diputados de Podemos, los diputados del PSOE, empezar a pelearse a qué consejería me toca a mí, qué dirección general me toca a mí y cuánto es mi dinero. Amigos, yo pido el voto para Galicia y os puedo asegurar, no hay nada hecho. No hay nada hecho, no. As enquisas vai ben, vale? Na calle se respira sensacións positivas, moi ben, pero temos o escrutinio electoral? No. Coñecemos os votos que están nas urnas? Aínda non se abriu a posibilidade de votar. Por conseguinte, non hai nada feito. E cando un cree que vai a gañar antes de xogar o partido, normalmente perde. Estos que se creen que se pode gañar sin baixarse do autobús, perden. Nós somos un partido humilde e a consecuencia sabemos que non nos vale con gañar e, por tanto, temos que pedirlle á xente o voto, explicándolle con humildade as cousas, tendo perseverancia e humildade, deixando a soberbia para os demais e as descalificacións para os demais. Temos que ir votar, esa é a primeira cuestión. E segundo, temos que levar a xente. A xente dubidosa, indecisa, que non sabe moi ben porque cree que todos os políticos son iguais, que hai moito ruido en España, que hai moita crispación en España, pois a forma de baixar o ruido e a crispación en España é que Galicia non se una a ese ruido e a esa crispación cun goberno estable, cun goberno de un partido institucional leal que cumple as leyes e un partido que non está disposto a que España entre nunha deriva na que non podamos controlar o futuro do noso país. Por eso, queridos amigos, quero moitísimo a Galicia, porque me deu todo o que teño. Creo en Galicia porque traballei 20 anos para esta comunidade autónoma e seguirei traballando estea onde estea, e vos podo asegurar que algún de calquera de nós que cree e que quere a Galicia, non quere que Galicia vaya polo camiño equivocado, polo camiño do atraso, polo camiño a marcha atrás, e que Galicia volva a mirar adiante, sobre todo por rapaces, para a xente xoven, e que diseñemos un camiño entre todos de estabilidade e un camiño de ilusión e de optimismo, e que cando nos volvamos a ver en calquera rúa da Mariña ou en calquera cidade galega nos demos a man e digamos: no mitin de Viveiro nos vimos, conseguimos esa maioría absoluta, Galicia pode vivir tranquila 4 anos máis. Moitísimas gracias. Votar ao Partido Popular, Alfonso Rueda. Moitas gracias. Muchas gracias. Ten aí tamén o meu. O outro día por aí.